Moi bons días. Iniciamos o pleno do mes de abril. O punto número 1 é a acta de aprobación de acta sesión anterior do pleno de 13 de marzo. Algún comentario? Votamos... queres... Non. Vale. Votamos a favor da acta. Unanimidade. Moitas gracias. O punto número 2, o expediente 4407-2022, convenio modificación é un convenio con Portos de Galicia. Exactamente, convenio de cooperación entre Portos de Galicia e o Concello de Baiona para o auxilio de control da práctica da pesca deportiva e de lecer nas instalaciones do Porto de Baiona. Ten a palabra Joaquín López, o noso concelleiro de Mar. Grazas, señor presidente. Bos días a todos e todas. Baiona é unha vila mariñeira que dende séculos ven reclamando un dereito histórico como é a pesca nos peiraos. Dita actividade constitúe así unha aspiración longamente pretendida polo sector da pesca recreativa, que se permita a práctica desta actividade na zoa portuaria. A evolución dos portos modernos leva consigo riscos, dado o aumento das distintas actividades que neles se desenvolven, levando así unha protección xurídica complexa en ocasións. En coherencia coa anterior, por resolución da Presidencia de Portos de Galicia o 26 de xullo de 2021, do 6 de agosto aclarada por cédula do 13 de agosto de 2021, do 19 de agosto, acordouse autorizar a realización da actividade de pesca marítima de recreo en superficie nas zonas habilitadas dos portos e instalacións que se recollen no anexo 3 da presente resolución, baixo o estricto cumprimento das condicións que se insiren nesta resolución e levantar para tal efecto a prohibición xeral establecida no artigo 131 da Lei 6/2017 do 12 de decembro de Portos de Galicia, responsable para a práctica da pesca marítima de recreo en superficie en zoas de servicio dos portos dependentes da Comunidade Autónoma de Galicia. A vista do informe conxunto de Secretaría de data 27/3/2025, propoñemos ao Pleno da Corporación, previo dictamen da Comisión Informativa, a seguinte proposta de acordo. Primeiro, aprobar o convenio de cooperación entre Portos de Galicia e o Concello de Baiona para auxilio e control da práctica da pesca deportiva e de lecer nas instalacións do Porto de Baiona, entre Portos de Galicia e o Concello de Baiona. Segundo, designar a todos os efectos como responsable o Concello no presente expediente a don Jesús Vázquez Almuiña. Terceiro, trasladar o presente acordo a Portos de Galicia. Muchas gracias, don Carlos Gómez. Moitas gracias, bo día a todos e a todas. Bueno, alegrámonos de que a Xunta reculara despois de que dende o ano 2022 tuéramos contacto o anterior goberno con Portos de Galicia, donde aquel convenio que se nos trasladou, nos decíamos que non era, digamos, de todo legal, xa que incluso había un informe da Secretaría donde, bueno, pois adquiríamos competencias impropias, donde se darían gastos e demais. En definitiva, o que sí quero trasladar é, bueno, vai agradecer neste caso a Xunta de Galicia que rectificara dito convenio, porque ao final quen salen beneficiados pois son os usuarios do Porto Deportivo e da pesca deportiva lúdica. Moitas gracias. Muchas gracias, don Diego Pereira. Bo día a todas e a todos. Ben, como ben acaba de decir o portavoz do PSOE, efectivamente, tamén nos alegramos de que a Xunta de Galicia, pues, bueno, caíse da burra, ou chamémoslle como que iramos, e ao final, bueno, consigamos regular de xeito oficial a pesca deportiva, que como todas e todos sabemos é unha actividade que se desenvolve desde fai moitísimo tempo por veciños e veciñas no noso muelle. O noso voto vai a ser a favor. Muchas gracias, don Joaquín López. Sí, grazas. Dado que colectivos, asociacións veciñais e practicantes da pesca deportiva veñen manifestando ante Portos de Galicia a petición de que se habiliten espazos a maiores no Porto de Baiona dos xa autorizados actualmente, este equipo de goberno retomou conversacións con Portos de Galicia que se atopaban estancadas
E agora xa cos informes técnicos favorables, o Concello de Baiona dá un paso máis con este convenio entre o ente autonómico para dar estabilidade a unha actividade de recreo que, como ben dixen antes, ven sendo un dereito histórico, que por risco de accidentes estaba moi tasado, pero dada a especificidade e intensidade dos riscos que presentan estas zonas agora establecidas como non permitidas para a práctica da pesca deportiva e de lecer, resulta preciso establecer un especial control sobre estas para o caso de que se autorice dita pesca nelas e franxas horarias concretas, control especial para o que, mediando o auxilio do Concello, podería levarse a cabo e así autorizar puntualmente nos termos deste acordo a práctica da pesca deportiva e recreativa desde terra nestas zonas. Establécense así unha franxa horaria que comprende todos os días dende as 17 horas hasta as 7 horas, ademais os sábados e domingos, das 7 horas ás 17 horas, sempre coa limitación da prioridade da operativa propia do tráfico de pasaxe, actividade profesional e outros, crecendo así tamén en máis espazos para realizar dita actividade. Con este convenio, esta entidade non sancionará, pero sí se compromete a que a Policía informe polo incumprimento, e creo que este convenio non fan máis que favorecer as dúas partes, os profesionais do mar e os que disfrutan da pesca deportiva. Dende o equipo de goberno estamos moi satisfeitos con este convenio que os veciños e veciñas da nosa vila esperaban, gañando zona de actividade e dando así cobertura, garantías e tamén a convivencia dos profesionais do mar e os veciños non só da nosa vila, senón tamén de toda a comarca do Miñor, que disfrutan desta actividade de lecer que tamén é un tempo que moitos aproveitan para compartir en familia ou amigos e que abrangue desde os máis cativos os de maior idade, chamando así nas tempadas estivais a atención daqueles que visitan a nosa vila. Quixera rematar agora felicitando a todos os galegos profesionais do mar, sector marindustria, pola gran noticia e importancia do traspaso da lei do litoral, por todo o peso que ten o sector na comunidade e no país. Hoxe este equipo de goberno dá por realizado este acordo, que é un dereito que, sobre todo, beneficiará os veciños e veciñas de Baiona. Gracias. Muchas gracias, Joaquín. Ten a palabra Carlos Gómez. Moitas gracias. Ben é certo que a sorte que tivo Baiona foi que hubo un cambio na presidencia de Portos, porque, bueno, pois a expresidenta naquel momento, pois precisamente dialogar o que dialogar tampouco lle gustaba moito. Quero trasladar isto porque igual que se merece hoxe, xa se merecía fai 3 anos, cando se iniciou toda esa problemática que realmente naceu no ano 21 ca nova lei de pesca, non? De feito, todos os convenios que se asinaron en Galicia en torno a ese primer convenio que viu, o borrador do convenio que viu, solamente foi asinado, e falo aproximadamente, porque non recordo o número exacto, creo que eran 5 ou 6 concellos, e resulta que eran todos precisamente do Partido Popular. Cando digo isto, digo que precisamente o que hai que defender son os intereses dos usuarios destes espacios, neste caso concreto, non? O que sí se veu demostrando era que a presidenta ou a expresidenta de Portos equivocábase naquel momento. Nos, ademais, fixémoslle trasladar os fundamentos xurídicos por parte que se fixeron dende a Secretaría deste Concello e onde lle explicamos incluso a responsabilidade non solamente xurídica, senón incluso penal en caso de pasar algo nese espacio, cousa que non tivemos contestación e demais. O que sí nos unimos, como non pode ser de outra maneira, bueno, pois a estes parabéns que hai que darlle pois a todos os usuarios do Porto, non? E creo que, bueno, xa miraremos que pasa no futuro, pero en realidade de entrada é unha boa noticia para todos e para todas e creo que hai que felicitarse. Por lo tanto, como decíamos antes, ímos a votar a favor. Muchas gracias, don Iago Pereira. No, Joaquín, podes rematar. Agradezco as súas palabras de apoio, porque ao fin e ao cabo a quen apoiamos son a esta xente que quer disfrutar dese momento e tal. Creo que é unha boa noticia para Baiona e que debemos de celebrar todos. Gracias. Muchas gracias. A verdad que se me adiantou Carlos e tal, porque si aquí hai xente que traballou especialmente, non? Quero agradecer tanto a Joaquín, o concelleiro, como o secretario municipal,
ao presidente de Portos, José Antonio Álvarez, que, desde logo, en todo momento deu facilidades con o seu equipo, non? E, sobre todo, especialmente, lóxicamente, aos usuarios, aos pescadores deportivos, que van a poder realizar, non, con maior seguridade algo que lles gusta, que é un tema, como decía antes Joaquín, un tema histórico, non? É parte de nosa historia, e a partir da firma xa do convenio, pois, habrá máis seguridade para todos e moitas máis facilidades. Procedemos á votación. Votos a favor do convenio entre Portos e o Concello de Baiona. Unanimidade. O seguinte punto do día é o expediente 1211-2025 e a adhesión ao espacio Starlight por parte do Concello de Baiona. Ten a palabra doña Ruth Álvarez. Gracias. Propoñemos, neste caso, o Pleno da Corporación, previo ditame da Comisión Informativa, a seguinte proposta de acordo. Primeiro, a adhesión á declaración sobre a defensa do ceo nocturno e o dereito á luz das estrelas. Na devandita declaración, emanada na primeira Conferencia Internacional Starlight de 2007, en cuxa elaboración participaron representantes de UNESCO, de AOMT, IAU, IAC, Programa MABE, Convención Ramsar, ademais de outros organismos internacionais, contéñense os principios e reflexións que levan a considerar o ceo nocturno como un patrimonio de todos e exponse as recomendacións para protexelo e valoralo como un ben científico, cultural, ambiental e turístico de primeira magnitude. Con esta declaración, iníciase unha campaña internacional xestionada pola Fundación Starlight en defensa da calidade dos ceos nocturnos e o dereito á observación das estrelas, aberta á participación de todas as institucións públicas e privadas, asociacións científicas, culturais e cidadás relacionadas coa defensa do ceo nocturno. Preténdese así reforzar a importancia que os ceos limpos teñan para a humanidade, realzando e dando a coñecer o valor deste patrimonio en perigo, dando a coñecer o valor que este patrimonio en perigo posúe para a ciencia, a educación, a cultura e o turismo. Así tamén destácase o dereito a un ceo nocturno non contaminado como factor de calidade de vida, axudando a difundir os beneficios directos e os indirectos, tecnolóxicos, económicos e culturais asociados á observación das estrelas. Ao adherirse á Declaración de Defensa do Ceo Nocturno e o dereito á luz das estrelas, asúmense como propios os obxectivos contidos na mesma. Segundo, que se proceda á remisión do certificado do acordo adoptado, o GDR, para continuar cos trámites oportunos. Gracias, don Carlos Gómez. Sí, Iago Pereira. Ben, nós estamos a favor, vamos a votar a favor, pero, bueno, gustaríame simplemente destacar o punto número 5 da declaración sobre a defensa do ceo nocturno, o dereito á luz das estrelas. Bueno, que todo está moi ben, toda a documentación e toda esta declaración, pero, bueno, este punto 5 concretamente dice: os efectos negativos sobre a calidade atmosférica dos ceos nocturnos nos espacios naturales causados polo incremento de emisións e intrusión da luz artificial afectan gravemente a moitas especies, hábitats e ecosistemas. O control da contaminación lumínica debe, polo tanto, ser un requisito básico nas políticas de conservación da natureza, incorporando esta dimensión na xestión das áreas protegidas, garantizando de forma máis efectiva a protección do medio natural e conservación da diversidade biolóxica. Por que fago fincapé neste punto 5? Porque vai orientado, lóxicamente, a cuestión da contaminación lumínica, pero tamén do que é a protección da natureza e a conservación da diversidade biolóxica, algo bastante importante. Como todas e todos sabemos aquí, a maior parte do Concello de Baiona, pola súa idiosincrasia urbanística, pois, bueno, ten unha alta contaminación lumínica e me gustaría que lembren
os señores e señoras do Partido Popular este punto número 5 cando apoian a construción dos eólicos na Groba, por exemplo, ou Altri, ou cando no planeamento urbanístico no seu momento o actual alcalde planificaba en un terreo con patrimonio natural a instalación dun campo de golf. Mais alá de todo isto, votamos a favor. Non vamos a abrir debates de aquí porque senón podíamos estar hasta as 10 da noite. Doña Ruth Álvarez, algún comentario máis? Non, iba a decir que non sei se estou abrallada, sorprendida ou un pouco tomalo como o chiste do día. Pareceume unha ensaladilla rusa o que vostede acaba de traer aquí, mezclou un montón de temas que penso que entre contaminación lumínica e un campo de golf creo que hai bastante diferencia, por non decir o tema dos eólicos e todo demais. Bueno, eu penso que non é o momento de abrir eses debates ou de volver a traer a esta mesa eses debates, pero, bueno, é unha opinión. Carlos. Bueno, moitas gracias. É que isto é unha cuestión de sensibilidade co medio ambiente, que a sostenibilidade, que precisamente o que non se pode un día decir arre e outro día decir só. É certo, nós estamos a favor deste tipo de iniciativas, igual que nós no seu momento, por estando en favor deste tipo de iniciativas, pois nos opuxemos a implantación dos eólicos. Precisamente porque a sensibilidade que tela co medio ambiente e ca sostenibilidade do entorno. Que vostede diga que isto é mezclar, bueno, para vostede seguramente sí, porque a súa sensibilidade, que non quero decir que non a teña, é diferente a que poda ter eu, por exemplo. Por lo tanto, insisto, nós imos a votar a favor, pero tamén é certo que eu creo que hai que manter unha postura congruente a hora de cando se fala do medio ambiente. Non é mezclar churras con merinas, ou polo menos para nós non o é. Gracias. Gracias, don Iago Pereira. Dende logo que non, e ademais non será vostede o que me diga que o que eu teño que decir é argumentar, lóxicamente. E se de verdade pensa que un campo de golf, un parque eólico, Altri, non contamina lumínicamente, dende logo é que non sabe de que vai a vaina. Entonces teremos que estar máis fiscalizando a un goberno do Partido Popular de Baiona que realmente non sabe nin o que está asinando. Insisto, nós votamos a favor. Moitas gracias. Procedemos á votación. Votos a favor da adhesión a Starlight. Unanimidade. Grazas. Pasamos ao punto número 4, expediente 1176-2024 sobre inventario de camiños. Ten a palabra doña Ruth Álvarez. Trátase neste caso dun terreo nomeado Ortiña dos Ríos, localizada en Carneiras, Baíña. A vista do expediente, a conclusión que temos é que non existen suficientes indicios para modificar o inventario de bens, dado que da documentación que figura no expediente non se desprenden os indicios suficientes que permitan deducir a titularidade da parcela en favor da solicitante. Por isto, esta alcaldía eleva ao pleno da corporación, previo ditame da Comisión Informativa, a adopción do seguinte acordo. Primeiro, desestimar a solicitude presentada por dona Teresa Costas Miniño, en consecuencia non proceder á rectificación do inventario de camiños e vías para a exclusión da parcela que figura no inventario de bens municipais na ficha número de orde 18 dentro do epígrafe primeiro grupo B, visto que a vista dos expedientes non existen suficientes indicios para modificar o inventario de bens. Non figura no expediente, non se desprenden indicios suficientes que permitan deducir a titularidade a favor da solicitante. Segundo, dar traslado deste acordo á interesada mediante a notificación do mesmo co réximen de recursos aplicables. Moi ben, don Carlos Gómez. Moitas gracias. Bueno, nós, como sempre, nestes puntos de modificacións ou solicitudes de modificacións de inventario do catálogo de bens, sempre vamos a facerlle caso para ter en conta os informes técnicos, polo tanto, vamos a votar a favor da proposta.
Informes técnicos favorables, a favor tamén. Procedemos á votación. Votos a favor. Unanimidade. Pasamos ao seguinte punto de orden do día, o número 5, expediente 2675-2020, tamén referente a inventario de camiños. Ten a palabra a doña Ruth Alba. Señor alcalde, se me permite, este é a segunda vez que ven aquí por un recurso de este camiño. No seu momento abstúdose a concelleira Andrea Pérez e vai facer o mesmo neste pleno. Como acaba de decir o señor Gómez, trátase dun recurso interposto, un recurso potestativo de reposición contra o acordo adoptado polo Pleno da Corporación na súa sesión ordinaria de data 2 de 2024. Polo que podemos ver no expediente, nos informes, a maiores hai un novo informe técnico chegado ao expediente con data 14 de 3 de 2025, donde se volve novamente a salientar que a parcela non conta con acceso rodado directo dende o camiño público Louzán de Casal. A vista do expediente, elevamos ao Pleno da Corporación previo dictame favorable da Comisión Informativa a seguinte proposta de acordo. Primeiro, desestimar o recurso potestativo de reposición interposto por don Ramón Palao Gómez con data 14 de 11 de 2024 contra o acordo adoptado polo Pleno da Corporación na súa sesión ordinaria de data 2 de 10 de 2024. Segundo, que se proceda a notificación da resolución do presente recurso de reposición aos interesados no presente procedimento co réxime de recursos aplicables. Don Carlos Gómez. Igual que no pinto anterior, imos a votar a favor da proposta. Don Iago Pereira. A favor tamén. Procedemos a votación. Votos a favor. Unanimidade, salvo a falta de a concelleira. Llamarla, sí. Punto número 6, expediente 1326 do ano 25, moción do Partido Popular, denuncia da quita da deuda e financiación xusta. Ten a palabra doña Ruth Álvarez. No panorama actual español de negociacións secretas e pouco transparentes entre unha parte do goberno e os socios separatistas que lles manteñen, cuxo único obxectivo é manter no poder ao señor Sánchez, enfrontámonos a un novo capítulo de vulneración das máis elementais normas democráticas, que consiste en acordar unha absorción ou asunción de 83.000 millóns de euros de débeda anunciada pola ministra de Facenda, a señora María Jesús Montero, para aliviar a débeda independentista, chantaxear ao resto de comunidades autónomas e enganar ao conxunto dos españois, facendo crer que quita e condonación é igual a desaparición, cando non é certo. Fagamos unha breve cronoloxía dos feitos que están na base desta situación anómala. Tras o resultado electoral do 23 de xullo de 2023, Pedro Sánchez, a fronte da lista socialista que non gañou esas eleccións, fíxose que a investidura de presidente co apoio de 8 forzas políticas de toda índole e condición. Sumar, Podemos, Junts, ERC, PNV, Compromís, EH Bildu e o BNG. O apoio máis difícil de conseguir foi o de Junts, a cuxo fronte se atopa Puigdemont, fuxido da xusticia, que impuxo a condición de amnistía e a negociación en Suiza con mediador internacional. Desde entón, cada acordo parlamentario no Congreso pasa inexorablemente por conseguir o polgar alzado deste señor. Para o señor Sánchez, calquera pacto ou negociación, por moi secretos que sexan, sérvenlle para manterse na Moncloa, e así o fixo saber a todos os seus ministros e aos portavoces parlamentarios da amalgama política que lle sostén. A partir de aí, todo é pedir que se vos dará
e gastar o que faga falta, que para iso están os impostos dos españois. Un dos últimos capítulos das cesións así acordadas a favor do independentismo e en contra da Constitución afecta o sistema de financiamento territorial no seu conxunto e ten como protagonista a outro socio independentista, neste caso a ERC. E isto é así porque a desigualdade social e a división territorial é o que trasluce o anuncio dunha absorción de débeda de 83.000 millóns de euros ás comunidades autónomas cando o que estas exixen é unha reforma do sistema de financiamento que, debendo revisarse hai anos, necesita dunha urxente reforma equitativa, xusta e solidaria. Todo o mundo sabe que este anuncio trae a súa causa no apoio de ERC a Pedro Sánchez como presidente do Goberno. A débeda, así tratada, só trasládase ao conxunto dos españois e tradúcese en menos capacidade para as comunidades autónomas e máis gasto para financiarse. Pero esa reforma tan ansiada do sistema de financiamento só pode ser efectiva e realista se alcanza aos entes locais, de forma que sexan simultáneas e contemplen o impulso, reforzo ou creación de instrumentos de colaboración e cooperación coa Administración Xeral do Estado e as comunidades autónomas naqueles asuntos ou nos que sexa preciso a actuación pública local. Tanto as administracións autonómicas como as locais estamos cansadas de tanta mentira, trampas e bulos do goberno socialista no seu intento de facer pasar por bo o que non son máis que concesións, privilexios e beneficios para determinados grupos políticos que se caracterizan por algo, os seus gobernos e pola insolidaridade. Por todo isto, o Grupo Popular no Concello de Baiona eleva ao Pleno a seguinte proposta de acordo. Primeiro, instar o presidente do Goberno e a ministra de Facenda a negociar e pactar a reforma dos financiamentos autonómica e local baseada nos seguintes principios. Multilateralidade, porque todos os actores afectados deben opinar e participar da reforma. Solidariedade, principio básico e fundamental do noso modelo constitucional de financiamento. Suficiencia financiera, para garantir a prestación dos servizos públicos que gozan todos os españois como sanidade, educación e servizos sociais, vivan onde vivan. Análise dos investimentos, xa que non se pode permitir o uso partidista dos investimentos do Estado nun determinado territorio, en prexuízo do outro e que acaban por converterse en sustitutas dun novo sistema. Fondo transitorio, porque se de verdade quérese unha reforma xusta do sistema, un xesto claro sería a posta a disposición dun fondo transitorio para que as comunidades autónomas fagan fronte sen tensións á prestación dos seus servicios públicos fundamentais, incluída a cooperación local. Reestructuración da débeda, tal e como defenden os expertos, con mecanismos como períodos de carencia, tipos de interese bonificados, alongamento dos prazos de amortización, fondo complementario e a progresiva volta aos mercados. Segundo, en liña co anterior punto, solicitar a vicepresidenta primeira e ministra de Facenda e ao Ministerio... Perdón, hoxe estou un pouco espesa ca lengua. En liña co anterior punto, solicitar a vicepresidenta primeira e a ministra de Facenda e ao ministro de Política Territorial e Memoria Democrática para, en colaboración coa FEMP, actualizar as leis de bases de réxime local e de racionalización e sustentabilidade da administración local para a determinación das competencias en materia de servicios sociais, sociosanitarios, economía, emprego, desenvolvemento local e axenda urbana, políticas de mocidade, políticas de igualdade e de loita contra a violencia de xénero, consumo e educación, co fin de evitar duplicidades ou triplicidades. Crear, reforzar e impulsar instrumentos de colaboración e cooperación coa Administración Xeral do Estado e as comunidades autónomas naqueles asuntos que afecten ou nos que sexa precisa a actuación pública local.
Concretamente, a participación da FEMP no Consello de Política Fiscal e Financeira e nas conferencias sectoriais como membro de pleno dereito. Impulsar de maneira prioritaria e urxente a reforma do actual sistema de financiamento local de forma simultánea ao financiamento autonómico. Terceiro, en relación coas comunidades autónomas e de acordo co principio de lealdade institucional, reivindicar que calquera norma autonómica que cree servizos de competencia municipal ou xere gastos que deban afrontar as entidades locais estableza os mecanismos de financiamento correspondentes. Cuarto, instar ao Goberno de España a que actualice as entregas a conta para 2025 e as referencias relativas á participación nos tributos do Estado, as PIE, correspondentes a 2025 e habilítese o pago das liquidacións definitivas para 2023 de acordo ao manifestado pola Vicepresidencia Primeira e Ministra de Facenda na reunión da CNAL do pasado 16 de xullo de 2024. Quinto, dar traslado destes acordos á Presidencia do Goberno, á Vicepresidencia Primeira e Ministerio de Facenda, ao Ministerio de Política Territorial e Memoria Democrática, aos portavoces parlamentarios no Congreso e ao Senado e á Xunta do Goberno da FEMP. Muchas gracias, Carlos Gómez. Muchas gracias, señor presidente. Bueno, a verdad que alegorías, fala vostede de mentiras. Falan aquí nesta moción de apoio de forzas políticas de todas as cores. É verdade. Pode decir o mismo Partido Popular? No. Por qué? Porque, mire, cando se aplicou o artigo 155 en Cataluña, por poñer un exemplo, que había que aplicalo, foi precisamente porque non se fixo democracia. A democracia é diálogo, é falar e chegar a acordos. Máis democracia que nestes últimos anos neste país non hai. Pero claro, como vostedes están acostumados a gobernar con maiorías absolutas, pois claro, o diálogo e a democracia pois non se converte en realidade. Dicen que vale calquera cousa con tal de gobernar, non? Gobernar significa chegar a acordos e máis cando non hai unha maioría parlamentaria e que estamos en contra da Constitución. Bueno, como veño dicindo en máis dunha ocasión aquí neste pleno, as leis son interpretables. E para iso tamén é certo que están os xulgados para decir se as decisións que se toman son constitucionais ou non o son. Dicen tamén, falan dunha reforma do financiamento exixida polas comunidades autónomas. Non sei cantos anos estuvo o señor M. Rajoy, donde non se fixo ningún tipo de reforma neste senso. E fala de gobernos insolidarios, os gobernos do Partido Socialista. Tan insolidarios son que se suben as pensións, axúdanse en épocas de crisis como foi a pandemia e agora co tema dos aranceles ás empresas para que non haxa despidos, e un longo, etcétera, etcétera, etcétera. Cosa que diso vostedes non se acordan porque precisamente tomaban outro tipo de decisións. Pero vimos falar primeiro da implantación do modelo actual de financiamento que foi implantado no ano 2010 polo goberno do señor Zapatero. Xa hai 15 anos daquelo, e daquela xa tamén o Partido Popular decía o mismo, tiña o mismo discurso, decía que a necesidade de contentar os seus socios en Cataluña. Pero vostedes, como sempre, confrontan, boicotean os diferentes acordos que pode haber cas comunidades autónomas. Eu sei que o Partido Popular, precisamente, non é dos que máis lle gusta que haxa 17 comunidades autónomas neste país, pero así o di a Constitución e hai que respetalo. Oxe, o Partido Popular, sin que, aínda que non me pareza, defende, aínda que non lle gusten, aquel modelo e ataca a vontade precisamente de modificalo, por moito que digan o contrario. Porque senón sentaríanse a falar do cambio de modelo de financiamento.
unha vez tras outra, as comunidades autónomas, os presidentes das comunidades autónomas do Partido Popular, de feito, creo que foi a semana pasada, co ministro de Xusticia, boicotearon a reunión con el. Se non o saben, vayan á prensa e poden ao hemeroteca e poden miralo. Para nós, a condonación de débeda é o punto de inicio para o financiamento autonómico, pois permite ás comunidades autónomas liberar parte da súa débeda. O plan proposto tería unha quita para a Galicia de 4.010 millóns de euros, dun total de máis de 12.000, por certo, débeda que triplicaron dende que gobernan de maneira ininterrumpida dende o ano 2009 en Galicia. Ata o momento, Galicia pagou ano algo máis de 1.700 millóns de euros en débeda, máis que calquera das consellerías, salvo a de Sanidade e Educación, e máis dun 10% do orzamento total do goberno autonómico. A quita é dun 33%, ou a proposta é dun 33%, o mesmo que decir un euro de cada 3 que asumiría o Estado e que non sería débeda da nosa comunidade autónoma. E claro, o señor Rueda négase para xerar unha vez máis confrontación e atender os intereses do señor Feijóo, o mesmo que decir os intereses do Partido Popular, por riba do interés xeral que o que teñen que defender calquera das persoas que teñan responsabilidades políticas, ou o mesmo que ven sendo, neste caso, defender realmente os intereses dos galegos e das galegas. Eses 4.010 millóns de euros, que xa non sería débeda autonómica, permitirían ter fondos para dedicar as súas competencias, SAF, transporte e un longo, etcétera, etcétera, etcétera. De feito, vostedes aquí fan referencia no punto terceiro en relación ás comunidades autónomas de acordo co principio de lealdade institucional, reivindicar que calquera norma autonómica que cree servicios de competencia municipal ou xere gastos de forma que deban afrontar as entidades locais establezca os mecanismos de financiamento correspondentes. Falamos do SAF? Esas son competencias que o goberno autonómico da Xunta de Galicia lle fixo asumir a todos os concellos. Falamos do transporte tamén, que asumen a maioría dos concellos que están adheridos ao convenio do transporte metropolitano. A iso se refiren. Iso que ten que pagalo é a Xunta de Galicia. Acabei a miña primeira intervención. Gracias. Muchas gracias, don Iago Pereira. Ben, vamos a ver, primeiro, sobre a exposición de motivos. Bueno, lendo da sensación, ¿no?, de que esta quita ou esta condonación de débeda vai directamente a comunidades autónomas gobernadas por forzas independentistas, cando, bueno, nos gustaría lembrar que, por exemplo, hacia onde van orientada a moción que Cataluña non está gobernada por forzas independentistas. En este momento o goberno é do PSC-PSOE, non? Eso por un lado. Despois, está moi ben, tamén na exposición de motivos, en algún momento fala financiamento dos entes locais, e, como xa debatimos en outro pleno non fai moito, hai que lembrarlle que o PP rexeitou melloras para os concellos. Sobre o tema dos obxectivos de estabilidade orzamentaria e débeda pública para o conxunto da administración pública, incluída as entidades locais, como digo, para o período 25-27 e tamén o límite de gasto non financiero do orzamento do Estado para o 2025. Foron rexeitadas, insisto, tanto no Congreso como no Senado, polo propio Partido Popular. Entón, está moi ben que se preocupen pola financiación dos concellos, pero preocúpense sempre, por favor. Despois, no tocante á reforma do sistema financiero autonómico, evidentemente, nós estamos a favor da reforma, pero non se pode esquecer que os problemas de financiamento de servizos básicos, que ao final do que se trata, que a Xunta de Galiza e os concellos sufren como consecuencia da falta da reforma e adecuación do sistema de financiamento autonómico local, nesta altura, lóxicamente, é unha responsabilidade
do Estado, do Goberno do Estado, en este caso PSOE e Sumar, pero, bueno, o que falamos tantas veces, non? Ahora piden moito, pero, bueno, hasta fai pouco era responsabilidade tamén do propio Partido Popular. Na moción tamén alúdese á desigualdade social, división territorial, fala de concesións, privilexios e beneficios para determinados grupos políticos, insolidarios, pero os propios condicionantes que temos en Galiza, como pode ser a dispersión habitacional, o envellecemento, etc., nunca son considerados polo Partido Popular cando vai máis alá do padornelo. Entón, a cuxa ponderación non garante é suficiencia do financiamento destes servicios básicos, como digo, nunca se teñen en conta. E neste saco metemos tamén ao PP e ao PSOE dende o BNG. Creemos que o PSOE en este aspecto segue a mesma liña equivocada e así persisten na súa intención de modificar ditos criterios de xeito cosmético, pero non se profundiza e se reforma esta cuestión de financiamento. É moi importante ter claro que é injusto tratar de forma igual aos desiguais, eso é injusto. Por eso o tema do financiamento ten que ser reformado e en base a isto. Como decía, a parte das nosas condicións como país, non abonda, por exemplo, con perfeccionar o cálculo de poboación axustada. A próxima reforma, como digo, debe ser aproveitada para dotar a Galiza dun sistema de financiamento propio que así evite o espolio fiscal, un concerto económico froito dun pacto bilateral, evidentemente racional, transparente, que regule as relacións financeiras da Galiza co Estado. Un modelo que non debe ser considerado como un privilexio insolidario, porque non o é, senón como un dereito que creo que galegos e galegas temos. Tamén, cando se fala de todo isto, non podo deixar de decir que, bueno, agora o Partido Popular parece que en todo o que ven a ser o gasto público, pois, bueno, ten sempre algunha problemática de decir algo que no rescate bancario non tuvo ningún problema en regalarlle aos bancos e ás empresas privadas millóns e millóns de euros de todos e todas. Nós admitimos que a quita parcial da débeda non resolve o problema, ainda que, bueno, poderíamos aceptala desde logo, pero eso non resolve o problema de financiamento se non conseguimos, o que digo, un concerto económico propio para evitar todo isto. E con respecto xa aos puntos de acordo directamente, nos poderíamos chegar a aceptar a moción eliminando o primeiro punto, sin lugar a dúbidas, porque ao final todo isto que acabo de decir vai en contraposición a ese primeiro punto. No segundo punto da moción, deixar moi claro ou poñer ou engadir un punto que poña as medidas propostas poden ser consideradas sempre cando no que atinxe a reforma do sistema de financiamento se defenda un concerto económico propio para Galiza. E no terceiro, cuarto e quinto punto non teríamos problema en apoialos. Nada máis, grazas. Muchas gracias, doña Ruth Álvarez. Vou empezar repetindo. A débeda non vai desaparecer. Cando a quita non é que se perdoe e que nadie pague esa débeda. Cambia de mans. A señora Montero utiliza no Consello de Política Fiscal o Consello de Política Fiscal e Financiera o seu antollo, incluso para enfrentar as comunidades autónomas, sometendo a consideracións asuntos que exceden da súa competencia ou incluso que xa están aprobados ou requiren dunha lei, como é o caso do reparto do imposto da banca ou a condonación. O Goberno plantexou, vou a pedir un axuda un momento, podesme pasar eses folios? No, o bloque, para que sexa un poquinho máis gráfico, vale?
O Goberno plantexou nun folio e medio a xestión de máis de 83.000 millóns de euros, sen ningún detalle. Para unha cantidade similar de axuda directa no plan Next Generation presentouse con un informe de 348 páxinas inicialmente. Aquí nin as hai, o sea, o montante sería maior. Eso é para que vexamos simplemente a comparativa. O Goberno continúa instalado no trilerismo fiscal. Trata de facer creer aos cidadáns que se lle vai a perdonar máis de 80.000 millóns de euros, pero diso nada. O que se vai é a mutualizar esa débeda. É dicir, vais a repartir entre o conxunto dos españois e a pagarse por parte dos españois por su condición de andaluces ou castellanos, manchegos, vai a pagarse por estes pola súa condición de españois. A débeda va a pasar de deberse ao Banco de Madrid, de Valencia ou de Andalucía a deberse ao Banco de España. O Goberno emprega un exemplo de que, como se a un español lle pagasen a mitade da hipoteca e dixese que non, eso é mala fe ou é inutilidade. O certo é que nadie perdoa a débeda. Simplemente, repito, cambia de mans. A deuda mutualízase e pasamos a pagala todos os españois. En resumidas contas, e para que se entenda ben, os españois debían, antes da condonación, 1,6 billóns de deuda. E agora seguirán debendo 1,6 billóns de débeda. O mesmo, nada cambia. A ningún español se lle condona o IBE, o IRPF ou o IBI. Aquí trátase de que primeiro foron políticos indultados, unhos políticos indultando a outros políticos, logo políticos amnistiando a políticos, e agora políticos condonando políticos, todo a cambio de permanecer na Moncloa, e pagado cos cartos de todos os españois. Aos perceptores do ingreso mínimo vital, os que se lle ingresou indebidamente unha cantidade, pediuse a devolución, non se lles condonou. A condonación é un prezo político, nacido desa negociación de investidura de Sánchez e non antes. De feito, o acordo de condonación o anuncia ERC primeiro, non o Goberno. Fíxose extensivo ao resto das comunidades autónomas para que non resulte demasiado revelador e, de paso, permite ao Goberno pôr en marcha a maquinaria de confrontación entre as comunidades autónomas. Esténdeno, ademais, vía previa solicitude. Se é tan boa esa condonación, por que non se fai de maneira automática, salvo negativa expresa? Si esta mutualización é tan boa, por que non aceptaron no seu momento negociaciones cas comunidades autónomas e concluíron como unha proposta no seu programa electoral? E máis, se é tan boa, por que non condonar toda a débeda a todos? A propia Montero recoñece que non saben aínda que débeda e que tipo de interese vai a condonar, polo que non sabe o aforro que se lle pode xerar ás comunidades autónomas. De verdade se presenta unha proposta sin haber feito nin os números máis importantes? Unha proposta así, nun folio e medio. E que nin siquiera pretende facer que as comunidades autónomas aforren intereses. Montero está utilizando as comunidades autónomas como arma arroxadiza e a financiación de todos os españois para facer política partidista co fin de atornillarse na Moncloa e facilitar, de paso, o seu camiño hacia San Telmo. Aí esa Andalucía. Montero fai campaña en Andalucía cos cartos de todos os españois.
Argumentos como que se está rechazando poder gastar máis cartos en sanidade, educación e políticas sociais son mentiras. O que se condona non é aforro directo, simplemente é unha operación contable. Ademais, aínda que houvese aforro, habería unha limitación grande para invertilo en servicios públicos pola chamada e coñecida por todos regra de gasto. Esta proposta solamente es beneficia o mal xestor que non o infrafinanciado é o que sobe impostos. A metodoloxía é un disparate. Esta proposta tendrá que materializarse ademais por lei orgánica, polo que o resultado final respecto ao que agora pode variar, o que agora hai pode variar moitísimo. Vostede dice que o Partido Popular, como dixo, que confrontamos e boicoteamos calquer intento de acordo coas comunidades e que non fixemos nada a prol da reforma do financiamento. Mire vostede, eu penso que, como lle teño dito en máis dunha ocasión, creo que ten que ler un poquinho máis de historia económica e política. E non interpretala ou dibuixala, reescribila vostede. Porque o Partido Popular comentou que a reforma consultando os presidentes autonómicos nunha conferencia de presidentes, e foi no 2017, cando, gracias ao bo desempeño da economía, permitiuse abordar a reforma do sistema porque había recursos que repartir. Posteriormente, reuniuse os conselleiros de Facenda que nombraron un experto de cada comunidade autónoma para elaborar un informe de expertos e empezouse o proceso da reforma pausado pola negociación dos PGE do 2018 e truncada pola moción de censura. Despois chegou Sánchez poñendo como prioridade a reforma do sistema e non fixo nada en 7 anos. Igual que a señora Montero. A señora Montero chegou como ministra reclamando como prioridade máis recursos e unha reforma do sistema de financiación. 7 anos despois non fixo absolutamente nada. Isto non ten ningún sentido, non é beneficioso para as comunidades autónomas e tampouco é beneficioso, por suposto, para Galicia. Señor Pereira, o único que sí que me gustaría é que non vexo claro o seu posicionamento do BNG, porque eu non sei se está enfrascado nese apoio a Moncloa ou se realmente vostedes queren esa reforma do sistema de financiamento. De verdade que ás veces teño moitísimas dudas de que o obxectivo sexa o último que nomei. Muchas gracias, don Carlos Gómez. Muchas gracias, señor presidente. Madre mía, mezcla os fondos Next Generation, que hai 300 e pico folios, ahora co tema da modificación do modelo de financiación autonómica. Fíjese o que chegou a decir vostede, que a condonación de débeda é un prezo político. Habría que decirlo ao señor Rajoy tamén cando lle condonou a deuda a todo o sistema financiero deste país, 63.000 millóns de euros que non sabemos onde están, ademais atacando a Caixa das Pensións, dereitos de todos os españois e de todas as españois tamén. Fala tamén de que a señora Montero quere condonar a débeda en Andalucía porque quere, pois é unha maneira de ir a polo goberno de Andalucía. Que pasa, o señor Moreno ten medo? Pero mire, lonxe das especulacións que é o que se adican a vostedes, realmente son uns auténticos trileros e vostedes sí que o son, porque podemos ver todo o que ocurriu neste último ano co tema da imputación do fiscal xeral do Estado, que parece que a culpa toda é dele ao final, que foi el neste caso imputado ou vai ser imputado ou como queran chamar, porque intentan desviar a atención da realidade. Son os reis dos bulos,
Pero lonxe de todas esas especulacións e intentos de transmitir que Galicia, concretamente, e o resto de comunidades autónomas en xeral, van a ser maltratadas, concretamente Galicia, en suposto de favor de Cataluña, por exemplo, o modelo inclúe dúas cuestións esenciais para Galicia. En primeiro lugar, o cómputo do modelo facía referencia o señor Pereira antes, sobre poboación asustada, é dicir, que se consideran as dificultades para ofrecer os servicios públicos que se financian con estes fondos. Por iso Galicia, que ten un 5,5% da poboación total de España, do Estado, recibe fondos por un cómputo do 6,7% da poboación asustada. E seguramente sexa insuficiente. O cálculo está feito tomando en conta, como se decía, como cuestións, o avellantamento ou dispersión xeográfica da poboación, que fan que os servicios sexan moito máis caros, motivo polo que se paga, neste caso, un pouco máis cara, por decirlo de alguna maneira, para que todos nos podan entender. Punto número 2. Deste reparto forman parte todas as comunidades autónomas do réximen xeral. Lonxe das patrañas ou mentiras que durante tempo se contaron de que os sistemas de financiamento e condonación de débeda se farían só con algunhas comunidades autónomas, cando a realidade é a que se dirixe a todas as que están dentro do réximen xeral, salvo Euskadi e Navarra, que non entran porque non están no réximen xeral. Esta é unha proposta de Estado que non prioriza territorios, senón que, neste caso, establece criterios obxectivos para financiar a dotación de servicios e actúa en consecuencia. Estes criterios son os que o Partido Socialista leva defendendo dende sempre, o igual que outros organismos como o Foro Económico de Galicia, que defende que deberían ser parte dunha proposta de condonación de débeda. A poboación asustada e todas as comunidades autónomas tamén pertencen ao réximen xeral. Estes criterios son tamén os que deben rexer para o resto do financiamento autonómico. Que fai o Partido Popular para atacar o acordo que neste caso os galegos hayan perxudicados, según vostedes, cas súas medidas? Un modelo feito a medida para Cataluña. Bueno, Cataluña terá unha quita do 20%, Galicia dun 33%. Se ese 20% vou para Cataluña, o noso entender o 33% para Galicia tamén é bo. Por outro lado, a comunidade autónoma que máis debe se lle condonará será Andalucía con 18.900 millóns de euros, que é do Partido Popular, ou gobernada polo Partido Popular. E a comunidade autónoma que máis porcentaxe da súa débeda se lle condona é Canarias con 50%. Da casualidade tamén que é do Partido Popular. As comunidades autónomas que terán máis débeda condonada per cápita, neste caso son Andalucía, a Comunidade Valenciana e Murcia. Casualidade tamén que son do Partido Popular. Galicia está por riba da media da condonación, se vostedes miraron realmente os números, da todas as comunidades autónomas, polo que podemos decir que das máis beneficiadas polo cómputo do Estado. Negarase aceptar a quita porque outros tamén están beneficiados. Como vostede ben decía, e iso está moi implantado pois neste país, e que claro, que usa o beneficiado dos demais tamén, sempre queremos estar por riba dos demais, e precisamente iso non é ser solidario. Dicen tamén que un modelo trampa que non elimina débeda, como ben decía vostede, que seguirá sendo do sistema público. De acollerse a este feito da débeda, baixará en 4.010 millóns de euros nas contas públicas de Galicia. Negar iso é mentir. Cando, por exemplo, recibimos fondos europeos, temos que decir que tamén son fondos públicos. E hai que devolvelos como os fondos Next Generation, que fixo vostede antes referencia.
ou tamén os fondos do Estado que financian as comunidades autónomas ou os concellos. Pero a débeda deixará de computar sí ou sí para a Xunta de Galicia e poderá reducir as amortizacións. Terá 4.010 millóns de euros menos que devolver e non pagará os intereses correspondentes por ela, que a día de hoxe, se non me equivoco, máis ou menos andan nos 100 millóns anuais. Por moito que digan que falar do financiamento autonómico non é débeda, é mentira, porque eses 4.010 millóns que decía antes de quita permite a súa liberación para destinar esa cantidade ás partidas orzamentarias das delegacións do Estado ás comunidades autónomas. Como sempre, señores e señoras do Partido Popular, mentiras e máis mentiras. Onde están as propostas? Ou é que eses 4.010 millóns van a ser difíciles de repartir ou de destinar? Teñen aí para adicar máis a sanidade. Teñen aí outros máis diñeiro para tamén adicar a educación e outras cousas. Sí que é certo, hai unha cousa, aquí sí que me refiro ao BNG, no acordo de goberno do ano 23, e aquí fago referencia a páxina 1.3, donde o BNG algo así viña dicindo que claro, que se lle condonaba, que se lle condonaba débeda a algunhas comunidades autónomas, que a Galicia se lle compensara. Non se compensou a ninguén, senón que a proposta é en igualdade de condicións. Esta proposta é ambiciosa para Galicia, e dende Galicia, o Partido Socialista, traballamos para que calquera medida de importancia para a nosa comunidade autónoma, para o noso país, é defender, en definitiva, a todos os galegos e galegas. Moitas gracias. Moitas gracias, don Diego Pereira. Ben, primeiro, corroborar o que acaba de decir o portavoz do Partido Socialista, no sentido de que, no acordo de investidura, lóxicamente non iban os termos alcanzados a día de hoxe, pero, era, como dixo el, un dos condicionantes. Despois, vamos a ver, a señora Álvarez dice que non se aclara moi ben do posicionamento do BNG, pero realmente di isto para a frase que fixo a continuación para o tema do apoio da Moncloa, porque están o Partido Popular e en Baiona o Partido Popular é avantaxado, están en modo Ayuso total, e así o veñen facendo en todos os plenos. Parece que o enemigo de Baiona é Sánchez e todas as súas políticas. Pero, vou aclarar o posicionamento do BNG. Creo que na miña intervención debían repetir como 4 ou 5 veces, vou repetir unha vez máis. Sobre todo é un concerto económico propio para Galiza, para que sexa máis real, concreto e xusto, porque temos os condicionantes que outros territorios non teñen. E xa non só eso, sino que tamén a cuestión da financiación, ca tributación, temos moitísimas empresas, moitas, que sacan un beneficio do noso territorio, léase, por exemplo, máis claro, todas as eléctricas que tributan en Madrid, e iso non computa como parte, digamos, do noso financiamento propio, e en eso penalizamos, cando que sempre sufrimos as consecuencias, pero non obtemos renda nin beneficio na cuestión de financiamento e tributación, algo que, por certo, o Partido Popular está a favor de que continúe así. O tema este do concerto económico entendemos que sería a solución para poder, como sempre temos falado aquí moitas veces, incluso hoxe o señor López Goce no primeiro punto falando do deportos, todo o que sea competencia, xestión e autogoberno propio para o noso país sempre vai a ser beneficioso, porque vamos a saber mellor os galegos e as galegas invertir os cartos que non o que nos digan dende Madrid, eso dende logo. Despois, deixou algunhas perlas na súa intervención, creo.
insisto, o que decía, chegou a decir que a ningún español se perdoa o IBE máis o IRPF, dixo, insisto, o está dicindo a voceira dun partido que lle regalou máis de 80.000 euros á banca. De verdade, non había problema desde o Partido Popular por regalarlle a empresas privadas, en este caso a banca, máis de 80.000 euros. E regalar, insisto, regalar, porque vostede dixo que todo isto, baixo o seu argumento era non hai que esquecer que a débeda non vai desaparecer, sino que cambia de mans. Correcto. Cando o Partido Popular gobernaba, non é que os cartos cambiaran de mans, non, é que cambiaron de bolsillo, pero non houve retorno, e iso non tiveron problema. Tamén agora están super preocupados polo gasto social, polo financiamento, por non sei que, por non sei canto, agardo tamén que se opoñan ao aumento do gasto militar, co que están a favor, que está tanto de actualidade, e soliciten que non se aumente ese gasto militar e que se destine a todo eso, a toda esa batería de cousas e de tanta preocupación social que parece amosar o Partido Popular, perdón, cando realmente só lle interesa a nivel discurso. Insisto, a nosa posición, por si non lle quedou claro, sobre todo é un concerto económico propio para Galiza. Volvo a dicir o que comentei tamén ao principio no tema de proposta de acordos da moción, porque non dixo nada, abogábamos eso por a eliminación do primeiro punto, por todo o que expuxen, sobre todo na primeira intervención, no segundo acordo, que tamén o dixen, para que quedara unha vez máis claro, as medidas propostas poden ser consideradas sempre cando, no que atinxe a reforma do sistema de financiamento, se defenda un concerto económico propio para Galiza, e o terceiro, cuarto e quinto punto non teríamos problema en votar a favor. Gracias. Gracias, doña Pereira. Para pechar, doña Ruth Álvarez. Ben, como hoxe teño o día de escenificación, isto é unha boliña, estos son vasiños, isto é o goberno de España, donde está la bolita, donde está la bolita. Isto xa pasou co famoso ómnibus. Metíamos un kilo de laranxas, dentro do paquete iba unha boa lustrosa, xa de recendo e con moitísimo zume, que era a subida das pensións, unha laranxa normal, pero viñan 5 podridas. E vostedes, co seu truco de onde está a bolita, pretendían que compráramos todo o pack cas 5 laranxas podres. Entón, de novo, están vostedes intentando enganar, están vostedes volvendo a facer de trileiros. Vostede decía que estaba mezclando os fondos Next Generation coa condonación. Non, vostede non entendeu nada. Eu o que dixen é que a señora Montero fai os deberes cando fala deses cartos a nivel de fondos Next Generation, eleva 300 e pico folios, e, sin embargo, para algo como a condonación, a explicación que trae é un folio e medio. Ese é o compromiso, o interese, e o que lle importan as comunidades autónomas a señora Montero. A señora Montero, repito, o único que lle importa é seguir nese sillón da Moncloa e, por suposto, avalando o seu presidente e xefe para que tamén permaneza nese sillón. A maiores disto, vostedes volven a falar... Para ir rematando. Vale. Para ir rematando, vostede falou de 4.000 millóns que podería forrar Galicia. En este sentido, voulle dicir o que lle dixo Rueda a Besteiro. Pode vostede tamén acompañalos ata Madrid a coller ese cheque supostamente que vai a vir, porque según vostedes van nos dar un cheque. As cousas non van así. Entón, para rematar, pretenden cambiar, trucar, dende logo enganar a todos os españois, por iso nos traemos esta moción, porque nos parece que non trata precisamente da solidariedade, o tema da quita. Queda el comentario sobre a emenda que pide o BNG, si estamos a favor ou estamos en contra. Nos imos continuar ca moción con todos os puntos, non íbamos a cambiar nin a quitar ningún. Perfecto, moi ben. Procedemos á votación. Votos a favor desta moción?
Votos en contra e non hai abstencións. Pasamos ao seguinte punto do orden do día, que é o punto número 7, expediente 1238 do 2025, moción do BNG sobre o rexeitamento do proxecto de macrocelulosa. Ten a palabra don Iago Pereira. Gracias, señor presidente. O proxecto de construcción dunha macrofactoría de pasta de celulosa no Concello de Palas de Rei, impulsada pola Xunta do Partido Popular e a empresa portuguesa Altri, acendeu todas as alarmas da sociedade galega cando se soubo que a empresa escollera Galiza para se instalar como segunda opción, unha vez que non lle era posible facelo en Portugal. Nun primeiro momento presentouse este proxecto como unha iniciativa centrada na produción circular de fibras textiles, mais pouco despois púidose comprobar que o propósito real era a fabricación de pasta de celulosa soluble, máis do 70% da produción, destinada en gran parte á exportación. Este proxecto industrial tería consecuencias devastadoras para o territorio e o medio ambiente, non só na comarca da Ulloa, senón tamén en toda a ría da Arousa e nas localidades que se abastecen do río Ulla. A extensión da factoría, que ocuparía 366 hectáreas, o que prevé a ocupación de case 1,5 millón de metros cadrados, incluindo unha chemenea de 75 metros de altura, tería un impacto paisaxístico irreparável. A nova factoría requeriría inxentes cantidades de auga do río Ulla e provocaría vertidos de augas residuais altamente contaminantes, o que afectaría a calidade das augas e a biodiversidade tanto do Ulla como da ría da Arousa. A actividade económica e o emprego na zona tamén sufrían un impacto negativo que non se compensaría para nada coas falsas promesas da Xunta de Galiza sobre a posible creación de emprego da empresa pasteira. O mesmo acontecería coa economía e os sectores productivos de toda a ría da Arousa, pois a vertedura de 30.000 metros cúbicos diarios de auga contaminada tería unha afección clarísima na calidade das augas dunha ría que xa está vivindo neste momento unha crise productiva sen precedentes. O impacto ecolóxico deste proxecto é alarmante, dado que a zona está en proceso de ampliación da Rede Natura 2000 e alberga hábitats e especies en perigos de extinción. As emisións contaminantes representarán un risco para a saúde pública, a cantidade dos solos e o uso residencial na área circundante. Ademais, o proxecto amenaza a protección do Camiño de Santiago e outros bens culturais da contorna. Unha nova pasteira no corazón de Galiza agravaría o grave problema que xa sofren os montes galegos, condicionando aínda máis a política forestal e afondando na expansión descontrolada do eucalipto, cando o que realmente se precisa é reverter a situación xerada polo modelo da Xunta do PP da man de Ence da Ría de Pontevedra. Xunta de Galiza vende outorgarlle a este proxecto autorización de impacto ambiental, pero o proxecto de Altri aínda non conta coa luz verde ambiental. Faltan procesos decisivos como a autorización ambiental integrada ou a concesión da captación de auga no encoro de Portomouros, entre outros. Xa que logo estamos a tempo de parar un proxecto que atenta de forma clara contra a saúde e o futuro de miles de galegos e galegas. Polo tanto, propoñemos a adopción do seguinte acordo. 1. Expresar a oposición da corporación á megacelulosa contaminante de Altri, dado que perpetúa un modelo de dependencia e explotación, fomenta a expansión da plantación de eucaliptos e ocasionaría diversas repercusións negativas para todo o país, para as comarcas próximas á megafactoría, así como para o río Ulla e a ría da Arousa. 2. Solicitar ao Goberno do Estado que non outorgue fondos públicos á empresa portuguesa Altri para a construción desta macrocelulosa en Palas de Rei. E 3, dar traslado destes acordos á Xunta de Galiza e ao Goberno do Estado. Grazas. Muchas gracias, doña Ruth Álvarez. Tenga palabra. Ben, a planta que Altri prevé instalar en Palas de Rei é unha biofábrica de fibras textís, exemplo de economía circular. Producirá liocel, un tecido de 100% biodegradable de alta calidade, é fundamental no futuro da industria textil. Concretamente, na primeira fase serán 60.000 toneladas ao ano, coa previsión de alcanzar as 200.000 toneladas ano, equivalente ao 3% da produción mundial. Tamén xerará celulosa soluble que a empresa prevé que se exporte a outros países para ser utilizada na fabricación de fibras na industria textil.
A fábrica emprega poucos recursos naturais en comparación con outras fibras como o poliéster ou como o algodón, polo que a pegada de carbono se reduce dun xeito significativo. Emprega celulosa procedente de madeira de eucalipto galega, certificada, e que neste momento esa madeira de eucalipto se está a comercializar fora de Galicia. Xerará, ademais, 2.500 postos de traballo entre directos e indirectos. Así mesmo, durante a construción da planta alcanzaránse ata os 4.000 empregos asociados. Prestará tamén apoio a proxectos sociais, deportivos, educativos e medioambientais. Colaborará con centros formativos, facilitará a incorporación da mocidade na realización de prácticas profesionais e curriculares, incentivará as prácticas en verán dos fillos e fillas do persoal de traballador e estudantes dos centros formativos da contorna. Polo tanto, o proxecto de Altri non só actuará como xerador de emprego, senón que vai levar aparellados outra serie de beneficios socioeconómicos, especialmente na zona de implantación. Compre lembrar que hai 3 anos presentouse no Parlamento unha iniciativa na que todos os partidos políticos se uniron na defensa da instalación desta planta na provincia de Lugo por tratarse dunha gran aposta económica, laboral e estratégica. A iniciativa foi aprobada por unanimidade en febreiro do 2022, co apoio de todos os grupos con representación na Cámara, PPDG, PSDG e o BNG. Todos os grupos coñecían xa o contido do proxecto. Ese contido non variou e o que diga o contrario, minte. En cambio, agora ese proxecto está cada vez máis preto de ser unha realidade e, sobre todo, despois do triunfo do PPDG nas eleccións autonómicas, atopámonos que a esquerda volve aos seus cambios de opinión. Volve o BNG do non a boicotear o futuro de Galicia. O PSOE apoiaba Altri e agora non sabe se seguir facendo ou non, depende a quen se lle pregunte, uns di que sí, outros din que non. O señor Besteiro, na súa breve etapa como delegado do goberno, ata chegou a ofrecerse como mediador entre Altri e o Ministerio de Industria para que empresas se instalasen en Lugo. O BNG tamén apoiaba a Altri hai 3 anos e, sen embargo, agora posicionase en contra. Lembran aquello de que Altri na Mariña iba a ser un respiro. Non sabemos que dirá no futuro porque a realidade é que o BNG sempre acaba sendo vítima das súas contradicións. Como ocorreu coas súas críticas á autopista da AP9 con ENCE, con Finsa ou con Inditex, e o BNG, vostedes son o BNG do non, o bloque negacionista galego. O PSOE e o BNG terán que explicar por que en 3 anos pasaron de apoiar a Altri no Parlamento de Galicia a, unha vez pasaron as eleccións, querer boicotear a súa instalación. O PPDG, en cambio, di e seguirá dicindo sí a esta e a todas aquelas iniciativas que fagan que Galicia prospere. A declaración de impacto ambiental aprobada polo Goberno galego respecto a ese proxecto dá absoluta tranquilidade e garantías sobre a viabilidade ambiental da iniciativa. Foron consultados alrededor de 30 órganos afectados ou interesados, emitíronse 34 informes elaborados por 42 técnicos que determinaron a viabilidade ambiental do proxecto. A día inclúe máis de 60 exixencias específicas ao promotor, o que representa máis de 3 veces o que sería habitual de media nunha día. Todos os informes vinculantes emitidos para a súa elaboración son, ademais, condicionados. Galicia non se conforma con pedir ás empresas que cumpran cun 5 en materia ambiental. Galicia exixe un 10. A Xunta de Galicia continuará tramitando aqueles proxectos que chegan á comunidade e loitando por aqueles que sexan ambientalmente viables, xeren emprego e riqueza e fixen poboación no rural para que saian adiante.
Ademais, hai que ter en conta de que está nas mans do Goberno Central que Altri dispoña dos fondos e da conexión á rede eléctrica, igual que pasa con outros proxectos industriales que queren implantarse na nosa comunidade e que están á espera da actuación do Estado. Entramos nos bulos sobre Altri respecto a que non sabían que era unha celulosa. As iniciativas que presentaron o BNG e o PSDG no Parlamento no ano 2022 e no 2023 xa falaban dunha planta para a elaboración de pasta soluble de papel. Ademais, dende o primeiro momento, fixeronse públicas as características principais. Chega con ir á hemeroteca, maldita hemeroteca, que din algúns, para comprobar que as características son as mesmas e que sempre se trasladaron con total transparencia. O único que mudou foi o posicionamento do PSOE e do BNG. Tampouco será necesaria a plantación de máis eucalipto, como se empeñan en dicir, xa que Galicia ten eucalipto dabondo para atender as industrias que pechan o ciclo transformador na comunidade, sen necesidade de plantar máis. Para facerse unha idea, dos 6 millóns de metros cúbicos que cada ano se cortan en Galicia, máis de 3 vanse fora da comunidade, agora mesmo sen transformar. E o proxecto de Altri precisa de 1,2 millóns de metros cúbicos. Respecto a que suporá unha agresión para o Camiño de Santiago, o punto máis próximo do proxecto sitúase aproximadamente a uns 3 kilómetros da planta, polo que non interfire na ruta. Ademais, a empresa ten que usar unhas cores acordes co entorno e, ademais, tamén colocar unha pantalla vexetal con especies autóctonas da zona. En todo caso, na contorna do camiño hai exemplos de empresas que non afectan a ruta. Podemos nomear Finsa, en Santiago, que está a menos dun kilómetro do camiño inglés, a entrada dunha cidade patrimonio da humanidade. Temos aquí Porriño tamén, como exemplo. Tamén insisten en que por que non se instala en Portugal. Saben vostedes que é unha multinacional. É unha posición ridícula dun partido que non ve máis alá do Padornelo. Multinacional. Xa o di todo, a palabra. É como se criticara que Stellantis non se pudese ter instalado en Vigo e tivera que quedar en Francia, ou Alcoa, que non pudera estar en Cervo e tivera que quedar nos Estados Unidos. Altri xa existe en Portugal, sen ningún problema, ademais. Este proxecto foi concibido para Galicia, polas súas características dende o primeiro momento. O proxecto incorpora tecnoloxías innovadoras para o aproveitamento eficiente da auga captada. Aínda que se usase toda a capacidade, a captación da auga suporía pouco máis do 3% do caudal total do Ulla nesa zona. E, en todo caso, está previsto que se produzca unha importante devolución de auga ao río, lóxicamente unha vez tratada, polo que o consumo real sería moito menor. Respecto á temperatura da auga, o proxecto non podería implantarse se non cumplise con todas as exixencias a este respecto, recordando que a zona a que pode afectar é de 50 metros, cando o río Ulla ten 132 kilómetros de longitude. Vostedes din non a Altri, igual que no seu día dixeron non a Alcoa, a Penove, a Sogama, a Finsa, ao Xacobeo, aos eólicos, a Inditex, a Garda Civil, son os do non e os do non ao progreso de Galicia. Nos apoiamos, como fixemos sempre, todas aquelas iniciativas e empresas que opten por Galicia para sentarse ao tempo que cumpren co medio ambiente, xeran empreo e riqueza e fixan unha poboación no rural. O cambio de posicionamento tanto do PSDG como do BNG curiosamente ven despois de ter perdido as eleccións. Algo terá que ver. Muchas gracias, don Carlos Gómez. Moitas gracias. O Partido Socialista non comparte o proxecto de Altri de maneira clara e rexeitamos a súa implantación en Galicia, por se vostede ten algunha dúbida.
É un proxecto que non representa nin acolle o modelo de industrialización que defendemos nos os socialistas para Galicia. Galicia xa dedicou importantes recursos naturais a territorios con remarcados custes ambientais e produción de celulosa de orixe forestal, polo tanto, non pode ser considerado un proxecto estratégico. Ningunha outra factoría en Galicia que implique a transformación de madeira do monte galego. Si é certo que hai moita madeira en Galicia, moito eucalipto en Galicia. Recordo, non me acordo, que fora conselleiro do Partido Popular, en Galicia non se vai a plantar máis eucalipto, é tanto que se plantou. É tanto que se plantou. Por qué? Por intereses políticos. O proxecto foi votado a favor, de certo, no ano 22 polo Partido Popular, o PSDG-PSOE e o BNG no Parlamento de Galicia. E así foi. Pero o proxecto que se votaba presentaba información máis vaga e imprecisa que a que se puido ir coñecendo a medida que o proxecto foi avanzando no procedimento ante as administracións. O obxectivo, inicialmente, sinalado era a fabricación de liocel, fibra textil a partir do uso da celulosa, obxectivo secundario da planta. Naquele inicio defendíase como ubicación prioritaria a Mariña e, en todo caso, a provincia de Lugo. E tamén existía reclamación por parte de varios concellos de ser receptores de dito proxecto. Pero vamos a falar tamén da valoración do proxecto de Altri. O proceso de avaliación e intento de implantación de Altri en Galicia ten dous piares, un que é técnico para os permisos e validación medioambiental e outro político, financiamento, apoio como proxecto estratégico, impacto económico, xeración de emprego, etc. etc. Vamos a falar da viabilidade técnica. Mire, os criterios medioambientais están tasados de inicio e están establecidos na propia legislación. A normativa medioambiental en Galicia é bastante máis laxa que no plano europeo, por vontade, ademais, do Partido Popular, que nega as propostas incluso de mellora que ten presentado, por exemplo, o PSDG dende xa fai bastantes anos. O proxecto de Altri ven de pasar a avaliación favorable da DIA, a Declaración de Impacto Medioambiental, que emite a Xunta de Galicia, pero tamén é certo que aínda non finalizaron os procedementos de valoración, pois faltan informes por emitir, como, por exemplo, de Augas de Galicia, sobre a captación de auga e tamén outros informes. E tamén queremos deixar ben claro que hai, para nós, varias sombras sobre todo este proceso, como os cambios de cargos, por exemplo, na Xunta de Galicia, de directivos, a fío da aprobación desta día, xusto despois da aprobación do informe de impacto medioambiental e a falla de transparencia sobre os informes tidos en conta ou incluso a velocidade con que se tramitou en comparación con outros proxectos estratégicos que aínda siguen á espera dos informes técnicos do Goberno autonómico. Por outro lado, os permisos e autorización son mecanismos que están regrados. Mais alá da dúbida ou valoración sobre o acerto dos informes, a Administración debe actuar conforme a eles gusten ou non gusten. Por outro lado, vamos a falar tamén do que é a viabilidade política. Se únicamente fose un proxecto privado, sen financiación nin apoio público, tería que centrarse únicamente no cumprimento da legislación, pero apoio político, o PP do Goberno da Xunta de Galicia fai que Altri sexa un proxecto político, porque así o emitiu o propio Partido Popular. E aquí onde corresponde avaliar dende a política moito máis alá dun simple sí ou dun non inicial. A política responsable debe ir bastante máis alá. Falamos do proxecto. Evidenciou unha enorme opacidade e falta de transparencia dende o principio, agochando os obxectivos reais e mudando enormemente as conclusións e proxección sobre empregos, fins produtivos e tamén obxectivos. Especial relevancia colle o plan de financiamento,
que é un tema que é definitivo, vale a redundancia, un proxecto que reclama 250 millóns de euros públicos a fondo perdido para poder implantarse, polo tanto, de entrada xa é un proxecto inviable. Sí ou sí. Non parece cumprir a maioría dos puntos que exixen o propio PERTE, o que aspira, polo que o PSDG considera que non achega os requisitos para recibir o financiamento que demanda, e así o manifestamos xa no seu día o 15 de setembro do ano 24, o 16 de decembro do ano 24, e aí está a hemeroteca tamén. Rueda, creemos que, ademais, o señor Rueda debe explicar a súa posición sobre os cartos públicos que pretende destinar a Altri. Dende fai tempo que se lle demanda claridade ao señor Rueda sobre este punto, xa en setembro, 17 de setembro do ano 24. A posición do Goberno galego sobre o financiamento do proxecto de Altri con fondos propios. En resposta a un debate co PSDG, no inicio deste mandato, o señor Rueda amosou a súa indefinición de que o proxecto, neste caso, tivese financiamento autonómico, 24 de abril do 24. Despois da presión e reclamacións de información e transparencia que fixaron a posición do PSDG e das valoracións que fixemos sobre o cumprimento dos criterios de Altri, a posición do Goberno galego mudou nas últimas datas. E non hai máis que ir tamén o diario.es do 17 de marzo do ano 25. Rueda asegura por primeira vez que non dará fondos propios para Altri. Por algo será. Conclusións. En primeiro lugar, rexeitamos o proxecto de Altri. 2. As dúbidas sobre o financiamento do proxecto son os elementos centrais para a viabilidade do proxecto. Para nós, este punto é definitivo e sempre, para nós tamén, apuntou que sería o tema máis relevante. Estivemos sempre no punto onde se atopa agora o debate, dende o principio, e somos conscientes de que a nosa posición, o ir máis alá das simplezas, non fai maximalista dende o principio este proxecto ou tamén dende o inicio. Mais queda claro que apuntamos sempre a onde estamos, é dicir, fomos os que puxemos o debate onde ten ou debería estar. 3. O Partido Popular debe dar explicación sobre a súa defensa do proxecto e a celeridade e facilidade con que se tramita todo o relacionado con Altri. E Altri é un proxecto político do Partido Popular ou non? Explíquenno. Punto número 4. O foco do debate atópase nestes momentos na concesión de fondos europeos por parte do Goberno do Estado. E o Partido Popular, que, como ben sabemos todos, incluso intentou boicotear estes fondos reclamando agora 250 millóns de euros a fondo perdido para Altri, e por iso o Partido Popular, creo que queda patente, votou reiteradamente no Parlamento de Galicia que fose a Xunta quen tomara esta decisión. Hoxe comprobamos que detrás desta petición está que se a Xunta xestionase os fondos europeos, Altri tería concedidos xa os 250 millóns de euros. O BNG, no seu momento, tamén votou a favor, quero creer, que como a nós de maneira inconsciente e, sobre todo, enganados. Co que hoxe, Altri o 100% sería unha realidade. O procedimento para a concesión dos fondos é un procedimento tamén que está regrado con normas e baremos sobre o cumprimento de criterios dos diferentes proxectos que se presentan. Nos defendemos que Altri non cumpre nin merece ningún deses fondos europeos nin ningún diñeiro público. Ningún diñeiro público. E o que quedou claro na súa primeira intervención, señora Álvarez, é que o Partido Popular, el fin justifica los medios. Así o dixo vostede. É certo que hai cambios de opinión
como se non pudera ser. De feito, que falaba vostede antes do decreto ómnibus, o Partido Popular votou primeiro que non e despois entrou polo aro. Ese decreto non tiña modificacións, non tiña modificacións. Mentira. Por suposto que Altri é unha empresa multinacional. Claro que sí, como hai outras moitas, é certo. Pero neste caso, vostedes dicen que se van a xerar 2.500 empregos. Hoxe xa non é unha realidade eses 2.500 empregos. Falan que nós estamos en contra do progreso de Galicia, Alcoa, a P9, etc. E vostedes están a favor? Cando privatizaron 23 anos antes de rematar a concesión a P9, cando veñen aquí a votar en contra da gratuidade da D57 xustificando que a P9 se cobra por ela, o que decía antes, vostedes un día arre e outro día só, señor Álvarez. Moitas gracias. Moitas gracias, don Iago Pereira. Ben, señor Álvarez, non variou o proxecto e o que diga o contrario minte. En fin, instolle a que me ensine algunha recorte de prensa, declaración e máis. Na súa propia intervención solo fala de Liocel e non fala da celulosa. Que era como iniciou este proxecto, as pinceladas que simplemente había no seu inicio. Busque na prensa se por parte do Partido Popular, lógicamente por seus dirixentes, falaban algo da produción de pasta de celulosa. Non, todo era, por exemplo, outubro do 21, declaracións dende a empresa portuguesa, a construción dunha biounidade industrial con capacidade para producir anualmente cerca de 200.000 toneladas de pasta soluble de fibras sustentables. Declaración en decembro do 22 do propio Rueda. Trátase dun proxecto innovador e ambicioso para producir liocel, un tecido de alta calidade, máis ecolóxico coas fibras artificiais e cada vez máis demandado pola industria téxtil de todo o mundo, coa previsión de acadar as 200.000 toneladas anuais de liocel. Correcto. Chegan as eleccións do 2024 e con el, 2 semanas despois, faise público o proxecto do estudo de impacto ambiental e, máxicamente, empezan a aparecer os datos reais que ata ese momento, como acaba de facer vostede mismamente na súa intervención, omitían. Como, por exemplo, que a previsión é da produción de 400.000 toneladas de pasta de celulosa soluble, e 200.000 do famoso liocel que tanto decían. Lóxicamente se estivo ocultando de xeito interesado por cuestións lóxicamente de rendemento electoral, e claro que no que era a idea inicial e apostar por unha fábrica completamente de liocel e do que sería esta pasta, digamos, menos contaminante e máis sustentable dende todas as ópticas, pois o BNG volvería a estar de acordo e a apoiar. O que cambiou foi a ocultación premeditada do Partido Popular de todos os datos. Como mismo les digo na cuestión de os postos de traballo. 29 de decembro de 2022, Alfonso Rueda, cun investimento superior aos, en este caso, 800 millóns de euros, estímase que o centro xere 2.500 postos de traballo directos, no 2022, que era por esas cousas polo que os BNG tamén votaba a favor. Logo, despois das eleccións, eses 2.500 postos de traballos directos quedaron en 500 directos e 2.000 indirectos. E
esa estimación propia do Partido Popular, lógicamente, ou da Xunta, neste caso. E, sin embargo, o informe do Consello da Cultura Galega, que se emitiu tamén no 2024, cando supo todo o proxecto, porque antes non puido facelo, estima como postos de traballo directos uns máximos de 281. Todo isto estaba ocultado. Bueno, falan de que Altri é unha multinacional. Bueno, a ver, multinacional, tamén lle digo, dígame un país que non sexa Portugal onde está implantado Altri. Dígamo, non existe. Unha multinacional é aquela empresa que opera en diversos países. Ou eso é o que entendemos nós. Pero máis alá desto, que non deixa de ser posiblemente unha propia interpretación, e enganchando tamén un pouco co tema do eucalipto que decían, que despois vou entrar un pouco polo miúdo, as declaracións do propio CEO portugués, o propio CEO da fábrica portuguesa de Altri, Soares da Pina, preguntábanlle, lóxicamente, si realmente é tan importante este proxecto e tan maravilloso, por que non se instala en Portugal. Palabras literais deste home. Por unha razón moi simple: non hai materia prima de eucalipto, tan simple como iso. A Galiza non temos necesidade de importar nada, ao contrario que acontecería en Portugal. E todo isto, como todas e todos sabedes, os lumes do 2017 de Portugal decretaron unha moratoria no cal ata 2030 non se pode dispoñer, digamos, libremente do eucalipto. Que pasa entonces? Claro, se veñen para aquí, porque falaba tamén, metía o dato da exportación de eucalipto, claro, de eucalipto que da produción galega. A exportación, ao final, a gran maioría desa exportación que sae daqui, de todos o volumen que falou, van para a planta de Ence en Navia, ou para as fábricas propias de Altri ou Navigator en Portugal. É dicir, que ben é certo que salen do noso país, pero bueno, quedanse bastante preto. Que significa isto? Que realmente a idea vai ser manter esa venta tanto a Ence de Navia como as empresas portuguesas, e vaise aumentar, porque non lle vai quedar outra ao goberno do Partido Popular, as plantacións de eucalipto. E en base a isto, poño tamén en riba da mesa que a moratoria de plantacións de eucalipto está xustamente para os finais deste ano, o que suporía, se non se renova esta moratoria por parte da Xunta de Galiza, unha barra libre de plantacións de eucalipto que encaixaría co que estou dicindo, e nos tememos que vai ser así. Insisto, hoxe estaba vostede bastante gráfica e podía haber feito tamén o tema de onde está a bolita, co tema este de Altri. Así foi un pouco que fixo vostede tamén no seu discurso, pero sobre todo o que fixo o Partido Popular galego, ocultando, non dando todos os datos para confundir. Entendo que chegar con máis ventaxa ou sacarlle máis rendemento a unha cuestión electoral, que así se demostrou que as 2 semanas das eleccións, pois bueno, xa había acceso completo ao proxecto, e entonces pois descubriuse todo este pastel. Por eso ao final entendo que tanto PSOE como BNG mudamos o voto. Gracias. Muchas gracias, doña Ruth Álvarez. Vamos concretando. Sí, bueno, vou quedar un pouco cas ganas, vou intentar ser breve, porque todos queremos ir a comer. A señora Pontón, se tivese cumprido o seu soño electoral de presidir a Xunta de Galicia,
estaría agora mesmo na mesma posición ou mantería o sí a Altri e esa defensa dese respiro que viña a dar a Mariña Lucense ou a Lugo? É unha pregunta que creo que bastante xente temos clara. O PSOE empezou este turno de palabra dicindo que non comparte a totalidade. Como me lembrou isto a min o de OTAN, en principio non. Igualiño. Despois fala de que vostedes rexeitan a súa instalación en Galicia. Maldita hemeroteca. Mire vostede, data de asento, 24/3/2023. Recoñece vostede o logotipo, non? O PSOE, Grupo Parlamentario Socialista, presentando ante a mesa do Parlamento unha proposición non de lei. E agora vou de dentro, e vou resumir para intentar ser breve. A empresa promotora de planta de fibras textiles transmite que están na fase máis crítica de preparación do proxecto, definindo as fontes de financiación para desenvolvelo e que tomarán decisión sobre este a finais do primeiro semestre deste ano. Nesa liña, o Goberno do Estado ten posto en marcha diferentes PERTES para acceder ás axudas de recuperación da Unión Europea, uns fondos que chegan ao Estado español despois da negociación do presidente do Goberno para modernizar a economía e a industria do noso país e que poden ser unha oportunidade para proxectos como plantexado pola empresa Altri en Galicia. O Goberno galego e a Sociedade Mixta Impulsa deben utilizar as súas competencias para identificar e asesorar a empresa Altri para a consecución de fondos europeos nas liñas de PERTE establecidas polo Goberno do Estado, como a de economía circular ou de descarbonización, co fin de conseguir que este proxecto sexa unha realidade neste 2023. A Administración galega debe poñer a disposición da empresa promotora os equipos da Administración galega para a consecución desta inversión necesaria e os mecanismos necesarios para articular este ambicioso proxecto para a nosa terra. Naquelas, sí, os fondos Next Generation, sí a Altri. Por todo o exposto, o Grupo Parlamentario dos Socialistas de Galicia presenta a seguinte proposición non de lei para o seu debate en comisión. Non termino de lelo porque vou intentar ser un pouco máis breve. Bulos e máis bulos, desinformación, intentar asitar as masas. Volvemos a estar ante un cambio de opinión que, sin lugar a dudas, ten que ser por un tema político máis que polo interese real dos galegos, das galegas e da economía e da industria galega. Todavía circula polas redes un vídeo duns 14 minutos, que poden buscalo, calquera de vostedes, que leva por título A Mariña, relato dunha traizón. Dura 14 minutos. Mire vostedes, Fran Cajoto, alcalde de Foz, Patricia Otero, nese momento deputada no Parlamento de Galicia, Mayra García, alcaldesa de Trabada, María Loureiro, alcaldesa de Viveiro, Francisco Mon, concelleiro en Cervo, todos eles abogando porque Altri se instalara na Mariña, por moitísimos motivos, por motivos de que pechara, levaban un goteo constante de peche de industria, como a madeireira Écar, o peche de IPV en a Ponte Nova, as de Conservas Alonso, a antiga Ecesa, Muebles Hermida, estaban en vilo tamén neses intres con Alcoa. Houbo moitísimas movilizacións en contra do peche de Alcoa. Na rúa tamén se sumaba a isto a intranquilidade polo peche de Vestas. E nese momento somente decían Altri, aquí imos a dar todas as facilidades e ademais é o sitio idóneo. Eucaliptos, os eucaliptos están aquí, decían, afórrase gastos en desplazamentos e tamén hai menos emisións, por lo tanto menos contaminación.
man de obra especializada no sector, comunicacións ferroviarias, o produto manufacturado tamén pode sair por ferrocarril. Temos portos. Houbo incluso un botar en cara ou reclamar a Xunta porque finalmente non iba ese proxecto para Mariña e iba a Palas de Rei. E agora de repente Altri e o demo. Cuidado que ven Altri, cuidado que ven Altri. Como me sona tamén isto? É que me sona moitísimo. BNG, o partido negacionista, o partido do non a Alcoa, non a P9, non a ENCE, non a FINSA, non a OTAN, non a Inditex, non a Citroën, non a Sogama, non a Iberdrola, non aos eólicos, non a Carrefour, non a Mercadona, non ao bilingüismo, as gasolineras tampouco, conserveiras non, mina de Touro non, mina de litio non, Hospital Álvaro Conqueiro non, Cidade Deportiva do Celta non, granxas intensivas non, Refinería da Coruña non, Industria do Carbón non, Pesca de arrastre non, Mina de San Fix non, Policía Nacional non, Garda Civil non, poderíamos corealo todos incluso, Xacobeo non, Turismo non, Ucraína non, Cortizo non, Foresa non, Elnosa non, Eule non, Caza, a Caza non. Sin embargo, fíxense vostedes que o único que vostedes non dicen non é aos bulos, a manipulación e as campañas de agitación de masas e de desinformación. A isto sempre dicen sí, e nos teñen moi acostumados, e tamén me ven a memoria, ademais moi recente, esta campaña. Sónalle, sí, verdad? Que incluso non dubidaron en coller unha foto do ano 2014 como dun fotógrafo de Estados Unidos como se fose unha praia galega inundada de pellets coa mensaxe o noso mar non é un vertedoiro de lixo. Viña o lobo. Con todo esta lista tamén viña o lobo. E agora con Altri ven o lobo. E siguen vostedes instaurados no non. Nós queremos que Galicia avance, e se por vostedes fose, Galicia estaría, xa non sei nin en que século, pero dende logo paralizada absolutamente a nivel industrial e en moitos outros niveles estaríamos atrasadísimos. Muchas gracias, don Carlos Gómez. Moitas gracias. Me pode, se fai favor, repetir? Sí. O que dixo ao principio que puxo na miña boca, se non lle entendín mal, que eu dixen que? Que non compartía a totalidade. Non, que non dixen iso. E dixen que non compartimos o proxecto Altri, rexeitamos a súa implantación en Galicia. Non poña na miña boca cousas que non dixen. Pero mire, eu dixen na primeira intervención que Altri era unha multinacional para ver se vostede me correxía, pero que me correxiu o señor Iago Pereira. Xa empezan dicindo mentiras. Claro que vostedes o que se adican últimamente en política, bueno, eu creo que de sempre, pero quizáis últimamente máis. Eu xa na miña exposición de motivos, claro que vostede ven co discurso escrito que yo mandan, eu xa fixe un recoñecemento das movilizacións que hubo na Mariña Lucense, de alcaldes e alcaldesas, xo dixe na miña exposición de motivos, porque precisamente o que quería explicar é de onde partimos e onde estamos nestes momentos. E vostede fai referencia aquí, saca letreiros, ben hoxe a verdad que ben animada, ben crecida, saca letreiros e proposicións non de lei do ano 23. Pero non sei, o que estamos dicindo é que a partir do ano 24, despois de que hai unhas eleccións, é cando salen realmente todos eses documentos que non digo que decían ao principio. Por moito que diga que non. Vale? É certo que están dicindo vostedes que, bueno, ou falan de Altri como un xerador de emprego. O que non están facendo e dicindo de Altri é que, non digo que vaya a ser, pero moi probable que sexa un xerador tamén de contaminación.
E tamén hai que escoitar a todos os afectados, que vostedes dicen que escoitan a todo o mundo, cando mellor non van por detrás fan triquiñuelas ou contan a súa historia, pero a realidade é que de entrada a xustificación de que Altri, por ser unha multinacional, veña a Galicia, é mentira. É mentira. O que pretende ser unha multinacional. E a implantación, precisamente, de facelo aquí en Galicia, porque seguramente, ou casi con toda seguridade, aparte de que hai madeira, hai eucalipto de sobra, leválo a outro lado, pois sería máis custoso. Pero a realidade é que, hoxe máis que nunca, entendemos que Altri non é bo para Galicia. Vostedes falan de xeración de emprego. Donde, é certo, tiren de hemeroteca, como decía o señor Pereira, da xeración de emprego. Por exemplo, o que decían vostedes. Xa non ten nada que ver co que decían ao principio. Eu lle comentei que o señor Rueda, nun principio, iba a votar, dixo que no seu momento había cartos públicos da Xunta de Galicia para votar unha man Altri, e din unha data, e din tamén o nome do periódico digital, diario.es, onde dixo que xa non. Vostedes, señor Álvarez, insisto, non son xente de fiar, fágame caso. E o Partido Socialista vai a votar neste caso a favor desta moción, o que sí, bueno, pois pedimoslle o BNG, bueno, pois que se teña en conta, bueno, pois unha proposta de enmenda no punto únicamente número 3, na que creemos que o que ten que pôr ese punto é exixir ao Goberno do Estado o máximo cumprimento da normativa medioambiental e un seguimento riguroso de viabilidade do proxecto Altri para avaliar a posibilidade ou non de que reciba fondos europeos, manifestando a súa posición contraria a que se entreguen fondos públicos á empresa portuguesa Altri que se non cumpre co absoluto dos criterios obxectivos exixidos. Moitas gracias. Sí, señor Pereira. Bueno, eu vou tentar ser breve tamén. Vamos a ver, primeiro, por empezar, en canto a proposta do Partido Socialista, non vai a ser aceptada porque entendemos que ese posibilidade ou non do que acaba de decir abriría a porta de algún xeito ao financiamento. Entonces non, pola miña banda non se acepta esa inclusión. Despois, eso, a verdade, unome ao que acaba de decir o señor Carlos Gómez, ben vostede moi animado e moi sempre no que lle interesa, evidentemente. Insisto, sacou papeliños, fixo, bueno, a súa posta en escena, pero non me sacou ningún documento antes de marzo do 24 que dixera o que eu lle recriminei e o que dixo vostede na súa primeira intervención. Non o sacou. Por qué? Porque non existe. Porque xogaron vos, como aposta que sea esa tamén que fai, cos vasitos, xogaron así ese partido. Despois, en canto a toda esa batería do non, pois mire que lle diga, algunhas non son literalmente certas, pero da maioría eu estou orgulloso de ser do BNG, sinceramente, todo o que acaba de decir, porque eu prefiro eso que a un sí ao Prestige, un sí a OTAN, un sí a ENCE, un sí a ampliar a autopista da AP9, un sí a Franco, un sí a Altri, quere que siga. Eu prefiro eses nós que acaba de decir. Nada máis, grazas. Moi ben, procedemos á votación. Non acepta a emenda. Por aclarar, se me permiten, bueno, eu creo que, bueno, é un plantamento equivocado tal o que expuxo o señor Pereira, pero imos a respetalo e imos a votar a favor da moción. Procedemos. Votos a favor da moción sobre Altri. Votos en contra. Abstencións non hai. Pasamos ao punto número 8, expediente 1261 do 25, modificación de créditos.
Ten a palabra doña Ruth Álvarez. Acredítase na liquidación do orzamento do 2024 a existencia dun remanente de tesourería para gastos xerais por importe de 3.023.480 euros con 25 céntimos, que supoñen un remanente de tesourería para gastos xerais axustados por importe de 2.541.362 euros con 17 céntimos, no que se descontan 479.663,45 do importe de facturas que se corresponden co saldo da conta 413 174,44 euros polo saldo de acreedores por devolución de ingresos. O remanente de tesourería para gastos xerais aínda non foi empregado deste remanente ningunha cantidade, polo que na actualidade o importe do remanente de tesorería disponible é o que falamos nun principio, 3.023.480,25. Resultando, neste caso, preciso dispoñer dun importe de 1.772.540,98 para un recoñecemento extrajudicial dos gastos aprobados entre o 5 de febreiro e o 13 de abril deste ano, que figuraban na conta 4131 por 412.420,48. Tamén é necesario dispor deste remanente para dotar de crédito as aplicacións orzamentarias para recoñecer o importe dos gastos do ano 2024 pendentes de aprobación e tramitación por recoñecemento extrajudicial, que aquí falamos de 39.253,43 euros, e, por outra banda, tamén para dotar de crédito as aplicacións orzamentarias que proceden co obxecto de proceder á demolición do edificio de Sabarís, que neste caso falamos dun importe de 1.320.867,07 euros. Os estados demostrativos da liquidación do exercicio do 2024 dicen que se obtivo estabilidade orzamentaria ao peche do exercicio de 2024 por importe de 2.197.929,76 euros e o Concello de Baiona non ten endevedamento financiero. Posto que nos atopamos cun gasto que non pode demorarse para o exercicio seguinte, esta alcaldía eleva ao pleno previo dictame, bueno, vou a resumilo un pouco porque un pouco xa quedou claro, non, as partidas para que son e que resulta preciso dotar os orzamentos do proxecto técnico para a demolición do edificio nese importe que é o máis alto de 1.320.867,07. Vistos estes informes, esta alcaldía eleva o pleno tras o previo ditame da Comisión Informativa a adopción do seguinte acordo. Primeiro, aprobar o expediente número 14/2025 de modificación de crédito mediante suplemento de crédito polo importe de 451.673,91 euros e un crédito extraordinario polo importe de 1.320.867,07, o que implica unha modificación á alza no orzamento de gastos de 1.772.540,98 euros, financiado co remanente líquido de tesourería para gastos xerais derivado da liquidación do exercicio 2024. As aplicacións que se deberán suplementar ou crearse no orzamento municipal para facer fronte aos referidos gastos son os que tendes na relación nos documentos. Segundo, ordenar a publicación no BOPO do presente acordo a efectos do cumprimento do trámite de exposición pública e no portal de transparencia de conformidade co sinalado no artigo 169 do Real Decreto Legislativo 2/2004 de 5 de marzo, reguladora das facendas locais. Moitas gracias, don Carlos Gómez. Moitas gracias. O Partido Socialista vaise abster porque, bueno, entendemos
que neste caso, aínda que sabemos que esa aportación para demolición a compartimos, bueno, neste caso, unha vez máis, e seguindo, bueno, os criterios da señora Álvarez, volvemos a traer outra modificación de crédito por pago de facturas por un importe de 400 e pico mil euros, xa levamos no que vai de ano 800.000. Mais ilegalidades, verdade, señor Álvarez? O Partido Socialista vai xa estar. Don Iago Pereira. Abstención tamén. Procedemos a votación. Votos a favor. Abstencións. Pasamos ao seguinte punto. Bueno, en este punto quería agradecer ao Servicio de Intervención o traballo realizado, que con todo modificacións de crédito e a búsqueda desta financiación para o tema do edificio de Sabarís. Punto número 9, expediente 1380 de ano 25, imposición ou ordenación de tributos. Ten a palabra doña Ruth Álvarez. Con esta aprobación da nova ordenanza fiscal reguladora da taxa, pretendíamos facelo máis sinxelo, porque antes era mixta, era unha ordenanza fiscal e ao mesmo tempo era ordenanza reguladora, e agora o que se fai é, por un lado, ter a ordenanza fiscal, que é o que se vai aprobar, e por outro vai haber un reglamento de instruccións de servicio, que se non fai falta aprobalo. Vamos a derogar a ordenanza anterior, a fiscal, e modificáronse as tasas, e o que se propón entón é aprobar a nova ordenanza cas novas tasas. O que sí queríamos tamén comentar, que todos coñecedes o tema do xulgado de paz, que xa non vai a facer as bodas, bueno, vai haber un incremento notable de carga no Concello, e o que facemos para favorecer isto é ampliar moitísimo os horarios por casamento, debido, pois iso, como digo, o cese deste servizo nos xulgados de paz. Por si vos sirve de información, que supoño que moitos xa o leeríades, se vai a poder oficiar de luns a venres, en horario de mañán de 10 a 13 horas, en horario de tarde de 17 a 21 horas, os sábados de 12 a 14 horas pola mañán e de 17 a 21 horas tamén pola tarde, e os domingos ou festivos poderase oficiar as bodas de 12 a 14 horas. Don Carlos Gómez. Don Iago Pereira. Procedemos a votación. Votos a favor. Unanimidade. Pasamos ao seguinte punto orden do día, que é o punto número 10, expediente 1302 do 25, organización de actos públicos. Ten a palabra doña Ruth Álvarez. Para este punto, bueno, de todos é sabido que a labor de Isaac, pero queremos aclarar, que o primeiro que non imos a definir un espacio novo, ese espacio está aí, e o que falamos é de poñer unha placa recordatorio, é dicir, ter en conta si esta persona é merecedora polo seu esforzo desinteresado, por a súa valía, polo seu traballo durante tantos anos, de ter pois ese homenaxe, ese recordo. Trátase de un recoñecemento a unha persoa con unha enorme vontade, que nunca esperou nada a cambio, e que pensamos que nós con esta placa é un pequeno homenaxe de cara á gran labor que este home desempeñou de maneira totalmente desinteresada, un home de mar, o que quería o mar, podese decir, e que de feito todos coñecíamos, non, aquí en Baiona. Non imos discutir agora mesmo onde se vai a poñer esa placa, xa o falamos incluso antes de entrar no pleno, sino simplemente o feito da homenaxe, non, de poñer esa placa. E despois se pedirán os permisos pertinentes, os que se consideren oportunos, segundo a idea que temos de onde colocar esa placa. Pero iso virá despois. Agora mesmo o que se vai a votar
e tras haber traído na Comisión de Honras e Distincións do Concello de Baiona o nomeamento dese espacio público con Isa Carneiros, pois é simplemente ese recoñecemento, non hai máis. Muchas gracias, don Carlos Gómez. Bueno, nada de comentar, vamos a manter o voto da Comisión Informativa. Don Iago Pereira. Ben, moi oportunas entendo as aclaracións que acaba de facer a voceira do Partido Popular e así nós tamén nos unimos e votamos a favor. Moi ben, procedemos a votación. Votos a favor. Moi ben, o punto número 11 da acción de conta de relacións de decretos do pleno de abril do 2025, o punto 12 da acción de conta de peche e liquidación do orzamento e estabilidade, e o punto número 13, expediente de acción de contas de reparos de 2024. Non hai asuntos en actividade de control e pasamos a robos e preguntas. Sí, Óscar, ten a palabra. Gracias, presidente. Bo día a todos e a todas. Temos dous rogos desde o Partido Socialista. O primeiro é que fagan o mantemento da madeira no Paseo Pinzón. E o segundo é que solucionen o problema do Paseo de Madeira de Santa Marta, fronte á gasolineira, que está nunha situación lamentable. Iago, algún rogo? No. Pasamos a preguntas, entonces, por o Grupo Socialista. Óscar. Había pendentes unhas sí, do mes pasado. Bueno, realizo as preguntas unha por unha para que me vaya respondendo a señora portavoz. Gustaríanos saber cal é a situación das modificacións do Plan Xeral 1 e 2, en que momento están. As modificacións do Plan Xeral 1, o equipo técnico está a analizar a última documentación aportada polo equipo redactor, que dá resposta ao último requerimento efectuado por parte do Departamento de Urbanismo. No 2, a día de hoxe estamos á espera da súa aprobación de forma definitiva pola Consellería en materia de urbanismo da Xunta de Galicia. Outra pregunta que tiñamos, que presentamos no anterior pleno. Por outro lado, preguntarlle directamente ao alcalde se vai permitir que se faga o informe solicitado polo PSOE respecto ao convenio de Sabarís. Non é necesario emitir informe algún, xa que no expediente 1629/2017 consta toda a información ao respecto. No expediente consta un informe realizado polo TAS, dependente do Departamento de Urbanismo, de data 11 de 3 de 2020, no que se explica na súa parte de antecedentes unha cronoloxía perfecta de tracto administrativo do mesmo, onde se indica que en abril de 2019 recíbese autorización condicionada da Dirección Xeral de Patrimonio, así como unha reiteración por parte da Dirección Xeral de Ordenación de Territorio e Urbanismo solicitando da posta en disposición dos terreos afectados polas obras, cuestión que volve a reiterar o 2 de decembro do 2019, 6 meses despois de entrar no Goberno e sendo advertidos polo anterior concelleiro de Urbanismo dende a oposición. En vez de respostar a pregunta que facemos, di unhas cousas que non son reais, pero bueno, gustaríame que se centrara a responder ás preguntas que lle facemos, por favor. A terceira pregunta que tiñamos pendente é saber se o Concello presentouse a algunha convocatoria para solucionar os problemas de alumeado que ten o Concello. Convocatoria de subvencións a nivel estatal ou europeo. Estamos con un proxecto a nivel de área funcional do Valmiñor de recente creación, segundo as necesidades consensuadas polos 3 concellos, proxectos en común, a espera de recibir contestación de si hai ou non subvencións para enerxías limpas en xeral. Pero dende que chegamos levamos realizado proxectos de alumeado, como se podería nombrar, por exemplo, o cambio de luminarias en Ponte Romano, é dicir que nos intentamos facer traballos non soamente cambios de
cabezas de luminarias que logo pois veñen a dar certos problemas como que non se podan volver a facer actuacións, pedir subvencións durante certo tempo durante os mesmos elementos. Bueno, a seguinte pregunta é se se vai cubrir a praza de técnico de son para os diferentes eventos que se fan ao longo do ano e se vai a estar nese caso concreto dentro da RPT. A RPT xa está concluída e agora estamos en período de execución da RPT e aí temos operarios de diferentes categorías, temos un reforzo dos operarios que se especializarán segundo as necesidades. Non me respondeu a se se vai cubrir a praza de técnico de son, que é a pregunta principal. Yo creo que fixo a contestación que cree que hai que facer. Si quere algunha aclaración posterior, pues fágalo por escrito tamén. É unha maneira de non respostar, pero bueno, farémoslo así. Gustaríanos saber tamén en que momento atópase a privatización do lixo, da recollida de lixo. Solamente se ha repetido un pouco esta pregunta sobre a privatización de lixo, xa ayer respondemos que estábamos facendo un estudio económico de viabilidade e vostedes potenciaron a contratación de empresas en diferentes épocas do ano, non fixeron medidas contrarias a ninguna. En 4 anos non se lles viu ir noutro sentido. Gracias pola súa valoración. Ahora paso a ler as preguntas que presentamos por escrito para responder neste pleno. Primeira, en que situación atópase a solicitude de licencia para o remate do Porto Deportivo? Agora mesmo hai un novo concesionario que está interesado nunha nova licencia. Bueno, sigue sen responder as preguntas, pero bueno, como sei que non vai facer, continúo. Que medidas tomaron para solucionar os continuos problemas co alumiado público que leva sufrindo a veciñanza durante este último ano? Pois estamos con varios proxectos en execución, estiveronse traballando por parte da Consellería de Vías e Obras en diversas averías a máis que houbo, unhas de feito non son todas nosas, digamos que non solamente temos que rectificar ou traballar nas nosas averías, sino que tamén estamos obrigando a tomar as medidas a que fagan as rectificacións as empresas como, por exemplo, as de telefonía e iluminación. Volvo a decir, nos traballamos, non solamente cambiamos cabezas de luminarias. Por que non pasa ningún barrendeiro polas rúas Areas e Avenida Sabarís? Cando teñen pensado limpiar estas rúas? Non é verdade que non pase ningún barrendeiro, todavía este domingo estuvo un operario por ali incluso vaciando papeleiras. Pode ser que houbera en algún momento unha disminución de frecuencias debido a motivos de baixas e a motivos tamén de problema con persoal, pero non é verdade que non pase. Hombre, que pase que recollan papeleras non significa que barran. Tamén poden pasar en coche de cara a Praza Victoria Cadaval. Iso non significa... A súa pregunta era pasar, sí, no. Pasar, non? Sí, foi error noso. No, pero no, a resposta da concelleira non foi con segundas, foi dicindo que o que pasa, que temos un problema de persoal, que ahora estamos na contratación de novo persoal, e seguramente hubo menor frecuencias das habituais, non? Pero bueno, eso se está corrixindo e non habrá máis problema. Non foi con segunda sexta, non? Bueno, a derradeira pregunta que presentamos por escrito foi: cal é o importe recadado no ano 2024 polo uso da vía pública das terrazas da hostelería? O importe efectivamente recaudado está sobre 20.000 euros. Unha última pregunta.
O Partido Popular vai seguir con esta actitude tras as preguntas que se lle fan de non ter a transparencia que hai que exigirle a calquera administración? Contestaremos no próximo pleno. Don Iago Pereira. A ver, eu teño unha do pleno anterior que era porque estivo sen recoller o lixo en varias zonas de Sabarís 4 días. Era de sábado a martes, creo recordar que días do 8 ao 12 de marzo, isto xa o estou recordando. Sí, bueno, outro día no anterior pleno non tiña toda a información porque a mí non me constaba tal e como ti me estabas facendo chegar. Falei cos distintos conductores do lixo. Bueno, o domingo non hai recollida, eso xa evidentemente nesta época non hai, entón pode parecer que se estendeu moitísimo máis. Non, si houve recollida no sábado, aínda que tivemos unha avería, tiñamos nese momento tamén un camión no taller, entón retrasouse un pouco porque evidentemente o mellor o pasar por certas zonas xa iba cheo, tiña que ir a facer o baleirado o Rosal e vir de volta, e en algunha ocasión o mellor quedou unha pequena zona sin facer, pero non é que se deixara de facer a ruta, vale, foi un problema técnico de averías de camión, vale, e xa temos os dous funcionando para... Resistei 3 preguntas sobre o aparcadoiro do Aral, todas. A primeira sería o número de plazas totais para aluguer, distinguindo entre anuais e temporais, si fose o caso. Diego, hubo un problema, non nos pasaron esas preguntas. O que podemos facer, si te parece, te enviamos en estes días por escrito as contestacións, pero non nos consta. Sí. No, por suposto. Por suposto. A segunda, insisto, tamén é do aparcadoiro do Aral, sería o número de plazas disponibles actualmente para aluguer a veciñanza, distinguindo tamén entre anuais e temporais, se fose o caso, e a última sería baixo que criterios se outorgan estas plazas en aluguer. Vale, entón, agora o que sería unha pregunta sin registrar sería como está a xestión de adaptación da Casa do Conserxe do Colexio de Belesar para facelo comedor escolar. Vale, contestaremos no próximo pleno. Moi ben, moitas gracias. Antes, sí, acaba xa. Fago as continuas porque xa me temo a contestación. Quen ten as competencias sobre a pregunta anterior, sobre a realización das obras, si se chegan a facer deste comedor escolar, e a última sería, como estamos prácticamente no verdadeiro trimestre do curso escolar e tiñamos preguntado varias veces e sempre se nos contestou de que estaba se facendo o proxecto e insisto, no verán pasado non se aceptou unha moción nosa co tema de aumentar a seguridade na avenida de Sabarís, queríamos saber en que punto estamos dese proxecto. Grazas. Moitas gracias a todos.